confirmación. É un placer estar aquí con vos. Pois moi ben. Hoxe que vamos facer? Bueno, vamos a escutar o audio do noso compañeiro Joaquín, non? Home, claro. Pois veña, pon os cascos. Vamos a por os cascos. Hola, eu son Joaquín, alumno de terceiro grado de educación primaria, e a miña anécdota en Galicia é o primeiro día que fun a Balaídos. Un Celta de Cartagena, 1-0 gañou o Celta o 20 de marzo de 2010. Un día inesquecible no que naceu un gran sentimento en mí. Jova, que paixón por fútbol desde pequeniño, non? A verdade é que sí. E ademais, lembrando que comentáramos no anterior programa, é unha boa reflexión, non? Desos recordos que temos de cando somos pequenos, que son super importantes. Ti fuches a ver algunha vez algún Eu partido? nunca fui a ver ningún partido. Miro na tele cos meus pais, pero nun estadio nunca. Ti? Eu sí, eu lembrome que fun unha vez a Grada de Gol a ver un Celta-Barcelona, Carai. onde gañou o Celta, claro, porque é o mellor equipo do mundo, e eu lembro pois con moita ledicia. Para rematar este programa ao grande, en vez de escoitar un audio, temos unha persoa especial que a vamos a invitar. Un invitado especial. ¿No? Temos un invitado especial. Punto. Vale, repito. Buenos Deiros, Joaquín. Buenos Deiros. Coño, antes. ¿Qué palabras? Para acabar este programa dunha forma especial, pois en vez de escuchar un audio, temos un invitado especial. Rocha, por favor, pasa. Sí, pois a miña anécdota é a seguinte. Fun a unha misa de Cabo de Ano porque, bueno, a miña bisavoa había fallecido desgraciadamente fai tempo e eu non fixen nin a comunión nin nada diso. Entonces, pois, por ser familiar directo, tocoume ir á primeira fila. Eu non sabía como iba o de presignarse, esas cousas. O cura colleu para que se presigna xente, pois fai isto. Eu non tiña nin idea, en vez de presignarme, pois o cura pois fíxelle isto tamén. E nada, foi un pouco gracioso porque os do meu lado rieronse, era unha situación un pouco tensa polo que era, pero hubo un par de risas e o cura non o tomou moi ben, a verdad. Nada, é isa a miña anécdota. Pois moitas grazas por vir aquí no noso programa de radio. É un placer terte aquí como invitado especial. Bueno, espero que os gustara o programa de hoxe. E nada, vémonos no próximo. na Conexión Herdeiras. Ata logo. Chao, chao.